cousas, que tal? Moi boas, que tal? Comezamos o programa número 66 de Recuncho Gamer Podcast. Saúdos de Iago Gordillo. Estamos en xornada prefestiva, xa festiva por moita xente, verdade? Hoxe temos así un programa un poquinho máis distinto, ¿por qué? Porque vou estar eu só para dar a turra, pero bueno, imos a completar ocos que imos deixando nos capítulos do podcast, así que nada, pasade tamén, como sempre, un saúdo a toda a xente que está entrando no Twitch de Recuncho Gamer, twitch.tv/Recuncho Gamer, e tamén para a xente que nos estedes vendo xa en diferido, pois igual no festivo ou calquera destes días que vexades por aí, no YouTube, Spotify e demais plataformas. Se sabes que nos tedes en vídeo, menos no iVoox, no resto de plataformas, Spotify, YouTube e Twitch. Aparte do Twitch, que como cada martes, pois podes comentar e tamén estar pendentes das cousas que falemos. E aportar máis sobre temas que a veces igual non coñecemos tanto. Hoxe é un tema, pois, que imos a acabar de pechar ese... Bueno, non, ainda quedarán algunhas por comentar, pero sobre todo as portátiles de primeira parte da década dos anos 90, como serían as... Non e non, vale, tamén debo aquí farón que non tengo ningún. Iso, imos falar das portátiles que, digamos, chamarlle rivais de Game Boy igual é un tema un pouco ambicioso, pero bueno, as que intentaron, porque sí que tiñan certa vocación de sair a ocupar un sitio, unhas capacidades técnicas que a Game Boy non tiña, pero que logo, pois, non tuveron unha vida moi alá, bueno, dentro do que pode ser agora na memoria, pero na súa época, pois, algún certo ruido, pois, puderon facer. Así que hoxe, pois, vamos a facer un repaso sobre todo a Atari Lynx. Tocaremos rapidamente a Turbo Express, tamén coñecida como PC Engine GT, e tamén falaremos na que estivo máis preto, tamén polo pulo de Sega na batalla das 16 bits, que era a Sega Game Gear ou xogo engranaxe, seguimos as normas RAG, como que apunta por aquí John Amir. Como sempre se dice, non é Game Boy, é vaca, efectivamente. Game Vaca. Así que hoxe, pois, imos ir por estes camiños. Pero tamén un camiño que vos recomendamos xa desde unhas semanas, que nos está acompañando tamén a facer camiño, son a xente de Alita Comics, que se sabedes que teñen tendas tanto na Coruña como en Santiago. Tedelos na Coruña na Rúa Orzán número 94, na Avenida Fisterra número 99, e tamén en Rúa Nova de Baixo número 2 en Santiago de Compostela. A xente de familia de banda deseñada de Alita Comics, pois nada, tedelos aí neses sitios que vamos a comentar, e tamén na página web alitacomics.com. E tamén tedes na descripción no Spotify e YouTube, por se queres pasar por ali, pois eso, para calquer cousa de mangas, de animes e tamén de videoxogos a nivel, pois, libros de como se fixo, libros de artes que estuvimos comentando hace unhas semanas, e tamén algo de merchandising, algún Funko creo que hai, tamén hai un peluchiño de Sonic, que en fin, isto xa outro día. Así que nada, Little Win, para xente que non nos vexe desde estranxeiro, efectivamente, as liñas son polos apuntamentos. E tamén, pois, lembrade que nos podes seguir en redes en @recunchogamer, tanto en Instagram como en Twitter, en Facebook, podelo facer. Igual non pasan moitas cousas, pero sempre unha experiencia. E tamén andamos en TikTok, que imos recuperar tamén o tema dos Reels e Shorts e cousas así, que estamos un pouco aí no seco. E tamén lembrar que temos un Patreon, patreon.com/recunchogamer, onde aí tamén nos podes apoiar un pouquiño con unha pequena cantidade ao mes, e tamén ir votando cousiñas como a votación de mes de abril, que ainda estamos técnicamente en abril, na que propuxemos que votaredes un destes tres temas para que fagamos un vídeo sobre eles, a saber, banda sonora de Street for Rage 1 e 2, que hoxe falaremos un poquinho deles tamén, así de rebote, videoxogos, outro tema sería videoxogos de ir cara a torre, o sea, unhas mecánicas de xogos que sempre temos que ascender a unha torre, ou que ir cara a unha torre como obxectivo, pois se non far desa cousa que se repite en varios videoxogos e que cousas nos trae. E a terceira opción era retomar un dicionario gamer un pouco máis amplo, pois da man do falar dos xéneros shooter on rails, dos xogos de disparos sobre raíz. Así que son esas tres opcións que podes apoiar, escoller e votar na patreon.com/recunchogamer. Se ve como votación. E diremos como novidade tamén, para que estedes en Patreon xa aí, que esta vez estamos deixando votar varias opcións. Así que se vos gustan dúas, non vos decides en recaldelas, pero queredes darlle polas as dúas, pois tamén se poden votar dúas. E se vos gustan as tres, pois votad as tres. Así tamén todo ben.
Monorail, efectivamente. Por que dices monorail? En fin, non sabemos que cousas di John ás veces por que as di. Feitas as presentacións, imos meternos en campo portátiles que non eran a Game Boy. Sí, hoxe imos a meternos en... Imos comezar sobre todo en cousas que a Europa nos chegaron no 90-91, segundo que falemos, pero en Xapón xa estamos falando do ano 89. Pois imos comezar primeiro pola Atari Lynx, que xa imos poñer aquí unha imaxe en pantalla, tamén para tedes vendome a min así en penumbra. Pois a Atari Lynx, como ben podedes supoñer, é unha consola que foi promocionada por Atari, quero dicir, foi editada, publicada, leva a marca Atari, pero realmente ven dun deseño anterior do ano 87 que a xente de Epix deseñou unha consola portátil de 16 bit, que se bautiza como Handy. Como non lles daba o cartos para facer todo o desembolso para lanzar a esta máquina, pois Atari colle os dereitos do hardware da mesma. Ata 2 anos despois non sería o que lanzaría Atari a Lynx no ano 89 no Xapón. Pero se nos temos que ir a territorio noso europeo, pois estamos falando do ano 1991. Seguramente das máquinas que falamos hoxe, e incluso ata xa logo pasado, estamos falando da máquina máis potente, porque visualmente, agora veremos algún xogo por enriba, visualmente pois é a máquina que tiñan mellores, o sea, unha máquina de 16 bit, as outras que vou falar, pois están aí unha rampa entre 8, bueno, unha é 8 directamente, a outra 8 de 16, como era o tema do PS Engine, pero neste caso estamos usando unha máquina que fai cousas parecidas a unha Super Nintendo a nivel de tratamento de, por exemplo, de decorados ou obxetos que se poden rotar e facer escalados, zooms, digamos. É unha cousa que fai, por exemplo, bastante máis solventemente que unha Mega Drive. Quero dicir que nese aspecto iba bastante ben. Imos ver xa un poquinho aquí unha imaxe tal, grazas a xente de Visual Gaming Library, que sempre aquí recolle aquí os distintos xogos. Neste caso, pois iso, que pasou? Que saiu cun prezo alto. Partimos de que tamén hai unha mistura de non hai unha grande tirón de xogos con tirón en sí, porque claro, estamos con unha Game Boy, xa que Nintendo tirou de todo o que está funcionando Nintendo, pois hai Zelda, hai Mario, logo ainda encima sacan cousas como Kirby máis. E aquí pois temos unha serie de xogos que xa gráficamente, o sea, técnicamente son xogos que dan mellor resultado que moitos xogos que estábamos vendo pois noutras rivales, como son Game Boy ou Game Gear, pero que logo no apartado creativo, digamos, no apartado artístico, pois deixa un pouco máis que desexar. Pois xa vos digo, había efectos de zoom e demais, como estamos vendo aquí neste Battle Wheels, que ao final simulaba unha especie de xogo en primeira persoa que iba relativamente fluido para o que era. Hai incluso algúns pequenos xogos que usan as tres dimensións, ou seja, a modo moi básico, como un tipo Star Fox da Super Nintendo ou Virtua Racing. Estamos falando dunha consola do ano 89 que chegou a Europa no 91, que pregunta aquí Faron. E xa vos digo, que pasa? Que ao final non ten grandes xogos, e o principal problema que ten é un prezo que está ao doble que Game Boy. Entón, claro, complicado meterse aí. No caso de España costaba 32.400 pesetas cando saiu. Creo que era similar ao que podía ser, creo que unha Super Nintendo, unha Mega Drive cando saíron. Estou falándose un pouco con datos de memoria, pero sería un pouco prezo que de unha consola alta. Entón, sí que se ve moi un pouco limitada nese aspecto a Atari Lynx, que sería a penúltima consola de Atari, se non estou agora que trabucado, porque despois a última sería Atari Jaguar, ese especie de máquina 64 bit, que, bueno, daquela maneira, e de aquí xa falamos nun dos vídeos de Recuncho Gamer Podcast.
Xa os digo, gráficamente non son xogos que rindan mal. De feito, vemos algo, por exemplo, estamos no Road Blasters, que é un xogo que vai rápido, fai técnicas de escalado pois tipo un hang-on ou un non sei agora, outrun, un pouco este tipo de estética. Pero xa vos digo, non era un catálogo pois super interesante. Como sempre, pois hai algunha adaptación, como por exemplo víamos antes unha de Batman. Sí, no, esta máquina quero dicir que ten cousas, ten detalles técnicos que en principio van a ir con a Mega Drive. Tamén estamos falando de que é unha resolución moi pequena, o tamaño da pantalla, como vedes, é moi pequenos. Non teño agora exactamente cantas polgadas é. Creo que 160% 2 pixels. Estamos falando máis pequeniño, creo que máis pequeno que unha Game Boy incluso, desde logo máis que unha Game Gear no tema resolución. Entón, claro, por iso tamén tiraba unha cousa ben, pero en fin. Nesta época pois xa non andamos con CDs nin cosas destas, era cartuchos. Houve un Atari Lynx 2 que non era unha continuación, senón un modelo alternativo, que era un pouco máis compacto, era máis pequeniño, pero a pantalla pois mantiña as mesmas características, non había ningún tipo de mellora. Está falando de que autonomía? Pois unhas 5 horas con 6 pilas, 6 baterías AA. Que aquí imos entrar nunha cousa que aí a Game Boy pois foi onde gañou con todo. Isto no segundo modelo. O primeiro ainda tiña menos autonomía, así que, en fin, estamos nese punto. Pero, en fin, é unha consola que técnicamente, cando salgan a topa agora, pois a nivel técnico, pois sí que era bastante potente. Despois, eu creo que hasta que chega a Nomad, que non deixa ser unha Mega Drive portátil, porque realmente non hai nada específico dela, o sea, eran todos xogos de Mega Drive co que podía tirar a Sega Nomad, pero non había nada máis potente, niso pues, non tiña nada de comparación a Game Boy, ni incluso cas que me falar hoxe. Que pasa? Que daquela, claro, era un pouco chegar antes de tempo polo prezo que ofrecía. Imos con outra que era descoñecida, que esta era como que sabía que existía, pero hasta que hoxe me puxen a mirar polo tema, pois non a tiña eu aquí de todo controlada, que é a Turbo Express, ou coñecida fora de Xapón como PC Engine GT, que ten un pouco pinta de casi de walkie-talkie con pantalla, que non sei moi como definirlo. Digamos que é unha disposición, se Atari Lynx era en disposición horizontal, cunha man... O sea, digamos que a pantalla no centro entre a man esquerda e a man dereita. Isto é unha disposición máis tipo Game Boy, digamos, cos controis debaixo da pantalla. E tamén dous botóns, o caso de Atari Lynx eran 4 botóns de acción. E tamén unha pantalla relativamente pequeno. Neste caso, non deixa de ser unha TurboGrafx portátil, porque a nivel tamén de rendemento e demais, pois era o que ofrecía unha TurboGrafx ou PC Engine, segundo o territorio no que estedes. En este caso, pois tamén pois temos unhas características semellantes, o sea, unha situación semellante a que tamén, pois eso, sabe un pouco como resposta a Game Boy, con mellores capacidades e demais, pero non chega moito. Lembramos que PC Engine era de NEC, o sea, era NEC que andaba detrás diso. Agora John a mí fará un chiste sobre o cantante italiano, NEC. Polo demais, dicir que vendeu 1,5 millóns de unidades, que non está mal, pero lonxe de ser exitosa. 1,5 millón de unidades a nivel mundial. Neste caso é unha máquina que xa nin chegou a Europa, e saiu en decembro do ano 90. Xa estaríamos falando un ano máis tarde de que saíran no Xapón a Game Boy e a anterior, a Atari Lynx e a Game Gear. Non a teño no guión, pero, bueno, da Gamecom casi vaime poñendo un tocho que nos comenta aquí John, que isto é unha cousa complicada. Temos falado un pouco dela no Outeiro Verde. Volvendo a Turbo Express, sí que tiña tamén como luz, non era retroiluminada, creo, pero teña o sea, estaba iluminada de alguna forma, o sea, xa era mellor nese aspecto que a Game Boy. Era unha Game Boy, unha luz tipo como a da Game Boy Light, digamos, o sea, que non é retroiluminada, pero que si teña luz alrededor para iluminar a pantalla. Por explicarlo así rápidamente.
Pero neste caso o catálogo, se non teño mal entendido, creo que eran directamente tiraba de cacharros, de cartuchos tipo da Turbo Graphics, cal, pois tamén non é o mesmo, non hai xogos adaptados para portátil, entón había problemas con algúns xogos pois, que tuesen moito texto, que na pantalla tan pequeniña pois tamén dá problemas. En este caso aínda era máis cara, se a anterior estaba en $179 en Estados Unidos, a Game Boy creo que andaba nos 100 como moito. Esta estaba en 299, o sea, costou que costou unha PlayStation, pero con 4 anos antes, o sea, que un pouco de inflación por aí. Como vos digo, xa nin chegou a Europa, en este caso, pois ainda moito máis alto o prezo. E imos coa que hoxe queremos parar un pouco máis, tamén a que deixamos pregunta en redes, que agora vos leremos que algunha resposta houbo, que a Game Gear, que nos decía antes Farun por aí, que a única que viches foi no Cash Converters. Pois, bueno, claro, es que ven un día aquí, temos aquí a Game Gear, que pásalle tamén, creo que era a Turbo Express, algunhas cantas desta época, que tiñan algún problema cos condensadores, e son máquinas que a día de hoxe dan problemiñas, sobre todo para igual alguna non intentas encendera, non tira o audio, non tira o vídeo. Porque os condensadores hai que pegarle un cambio deles. Eu le vino a cambiar, pero non tiña que ter ido a un taller. Graciñas a persoa que intentou reparar, que creo que no momento lle funcionou, pero logo cando me chego de volta non volveu a tirar. Pero en fin, Game Gear, básicamente, por resumir, de que tipo de máquina hai dentro, que gráficos move, é unha Master System un pouco mellorada con por exemplo, melloras como cales, paleta de cores, que incluso creo que ten máis que a Mega Drive, pero basicamente Master System, de aí que tamén veremos ao comezo da vida da Game Gear, que vai haber moitos xogos que son prácticamente idénticos entre Master System, digamos a consola 8 bits de sobremesa de Sega, con respecto a esta Game Gear. Pois neste caso Sega, estamos falando ano 89 no Xapón, chega a Estados Unidos 90 no 91, que xusto fai poucos días facía o 33 aniversario de que chegaba a Reino Unido e a Estados Unidos no 91. Bastante parella ca Game Boy, que neste aspecto pois logo creo que aquí a territorio noso pois tardaría uns meses máis, no verán do 91. É unha máquina que, bueno, pois foi funcionando, pero non sí, efectivamente, aí ven. Cal é o problema? Pois tamén, volvemos ao mesmo que o que comentábamos aí ca Atari, que ten espazo para 6, o sea, que hai 3 e 3 polo outro lado, 6 baterías de AA, que duraban pois unhas 6 horas. Eu realmente a miña experiencia de xogar con isto era ir co adaptador de corrente, igual ibas a un bar, enchufabas ali e poñas a xogar. Entón, pois, bueno, pois é unha consola que tirou o que tirou. Que se pode comentar? Que é un periférico. Bueno, vamos ir con periféricos. Neste caso, tanto na Game Gear como as outras dúas que acabamos de comentar teñen un periférico que non tiña Game Boy, que bueno, a Game Boy era un pouco máis marcionada. Xa había o de pescar ca Game Boy, pero que era o sintonizador de televisión, que alguna xente igual lembrades que había anuncios na tele. Eu lembro anuncios na tele, tamén nas revistas sobre todo no Game Gear, que é a que tivo máis presencia a nivel prensa e demais en Europa. Pois que tiñas un sintonizador para poder pois ir vendo por aí o que quixeras. No caso da Game Gear tamén ese sintonizador tiña como unha entrada de vídeo, co cal que podes facer a día de hoxe, se queres podes te poñer a xogar a un Xbox, por exemplo, conectas a Xbox e podes xogar na Game Gear, que a paleta de cores que dá a pantalla da Game Gear e todo iso. Hai vídeos no YouTube facendo esas cousas. Bueno, non hai que xulgar a xente, pero son cousas que pasan. Neste caso, a Game Gear pois tivo unha serie de vidas distintas segundo o territorio, máis que nada pola vida distinta da Master System, porque a Master System que pasou, que chegou o ano 90 e pouco, o sea, no ano 91, cando saía a Game Gear, a Master System en Estados Unidos deixaron de sacar xogos. Cousa que en Europa ainda seguiu pois 4 ou 5 anos máis ou menos o tempo que poido aguantar seguramente a Game Gear tendo xogos.
E no Brasil, Master System xa é outro mundo, que eso tapa unha cousa entera só do Brasil. De feito, tendo en conta nosa cousa lusofonía, igual un día tamén se pode investigar por aí, que veña xente a falarnos que pasa ca Master System, porque teño entendido que seguen sacando xogos para ela. Tectoy, que ten a licencia, en fin, cosas raras. Entón, claro, en Estados Unidos, o que case todo que saia Master System, que ainda sai en Europa, por iso, en Estados Unidos tiñano que xogar en Game Gear, por exemplo. En Master System tivo 3 xogos de Sonic, 4, con eso contamos o Spinball, e en Europa, pero en Estados Unidos só saiu o primeiro. De feito, foi o último xogo que se para Master System en Estados Unidos, entón o resto pois xogábanos na versión de Game Gear, que máis ou menos eran versións casi idénticas, ca única limitación co tamaño da pantalla que tiñan os xogos. Imos ver aquí un poquinho tamén máis xogos desta consola. Pois hai que dicir que a Game Gear pois tivo como uns 4 ou 5 anos de vida de xogos que se seguían lanzando e demais. Incluso creo que en Xapón ata o 97, o sea que en Xapón tuvo 8 anos de vida. O catálogo de xogos de Game Gear non está nada mal, tendo en conta que é un catálogo máis amplo, por exemplo, que a Nintendo 64. Se nos poñemos a comparar, pois en fin, de versións idénticas e sin casi idénticas. Pois había cousas interesantes. Ao final non deixa de ser a Game Gear unha maneira de programadores que xa van coñecendo mellor as mecánicas de facer xogos de 8-bit, como tamén pasou nos últimos xogos da NES, non teñen nada que ver cos de inicios da NES. Quero dicir, pillades o Kirby da NES e hai un... isto é outra consola, isto parece hai un salto. Pois Game Gear un pouco tamén por partes colle parte do que se foi aprendendo de programar para Master System, e hai cousas interesantes que tiran bastante ben. Neste aspecto, pois o problema que tivo a Game Gear, aparte de que estaba un chisco máis cara que a Game Boy, é certo que non chegaba ao nivel das outras que comentamos, pero, en fin, era un pouco máis cara, e o problema das baterías que estábamos comentando, está por aquí rondando, foi un pouco o que pasou, e que logo tampouco tuvo moito apoio de compañías, de terceiras compañías. Case todo o que había, pois, era a versión reducida ou desmellorada para 8 bits. O sea, salía un xogo para Super Nintendo, para Mega Drive, que tamén logo chegarían para Game Boy e tal, pois había unha versión daquela maneira. Ainda así, pois había xogos, por exemplo, algún dos Asteris creo que son exclusivos de Game Gear, hai algún Shinobi exclusivo de Game Gear, os Sonics en xeral son xogos distintos que os de 16 bit. Logo temos ports de xogos de Mega Drive que son versións reducidas, como poden ser o Ristar, pode ser o Dynamite Head. Imos a intentar ver por aquí se cachamos algún destes malamente tratará. Bueno, iso, hai xogos interesantes. Que pasa? Intentaron facer a que fixo Game Boy de que imos dar ca Game Gear o xogo definitivo. Non é o mesmo Columns que o... Isto hai que dicir, non é o mesmo o Columns que o Tetris. Entón, está ben o Columns, fai a función de que se xan partidas curtas e demais, pero non é o mesmo. Nesta época que temos en Game Gear bastante interesante, bastante xogo interesante de licencias de series de animación, de Disney e demais. Hai bastantes xogos inspirados neste tipo de franquías ou todo de animación que non estaban nada mal. En xeral, as plataformas non estaban mal. Cosa máis, mira, este tive no súa época o Chuck Rock, que tamén era unha versión dun xogo de saído en Mega Drive, que fixeron unha adaptación para Game Gear. Como vos digo, iso, principalmente, ao final, case todo o que tiñamos era un 40-50% do catálogo de Sega, completamente. Logo, pois, moitos son, como vos dicía, adaptacións de franquías que existen ou adaptacións de 16 bit levadas a versión tal. Por exemplo, esta película, unha de Stallone, desta que Cliffhanger, a versión original, non me lembro como era en español, como saiu aquí, pero bueno, en fin, que hai cosas por aí chulas. En Xapón hai xogos exclusivos como un de Doraemon que está bastante cuco, que saía antes por aí en pantalla, eso lo pillamos, pero en fin,
Con que xogos me quedo? O Sonic 1, comentámoslo no do Socarrat, creo que era o mellor dos Sonics que había aí. É un xogo que a nivel artístico hasta está bastante potable a nivel de que eu creo que ten cosas incluso mellores que o no de Mega Drive a nivel artístico. A nivel xogable e demais, pois non é a revolución que foi o de Mega Drive, pero en fin, que é un xogo bastante competente e que é adaptar. Mira, ahora mismo sai en pantalla tamén a versión do Aladdin, que neste caso, como comentamos cando foi o do Parque Xurásico, tamén as versións de Aladdin son un pouco der que ir a comparar, porque algunhas non tienen nada que ver, outras parecese a de Nintendo Game Boy, parecese a de Mega Drive, en fin, que hai uns caos aí interesantes nesta época. E hai un que me fai gracia por isto tamén, porque hubo unha época que a Game Gear estaba xa convivindo co sistema de 32 bits de Sega, que era a Saturn, e tamén houbo ports, entre aspas, entre moitas aspas, de xogos de Saturn levados a Game Gear. Un deles foi o Virtua Fighter, que o meteron dentro do mundo da serie de animación que estaba vendo de Virtua Fighter, que creo que tivo percorrido principalmente en Xapón, que se chama Virtua Fighter Animation. E pois quedoulle un xogo de loita que ata, bueno, intentaban cousiñas como meterlle aquí estamos lo vendo, como meterlle zooms, alguna cousiña así bueno, estaba así disfrazada e iba relativamente fluido. Claro, logo ten a profundidade que pode ter un xogo de loita de dous botóns, pero en fin, que había cousas así interesantes. E víamos antes por aí tamén había outros calcos de Master System, teñen algún Castlevania que era demais. Non lle fixeron un por do Sonic R porque fixeron o Sonic Blast, xa chegou. O Vampire Master of Darkness pois era unha especie de Castlevania tamén, que era feito por Sega, que este houve tamén versión para Master System, xa vos digo. Pasou iso, que ao final vendeu unhas 10 millóns de consolas, co cal non está mal, pero non chega ao nivel que chegou a Game Boy, obviamente, porque foi unha tolemia o da Game Boy. Non sei se alguén do chat tamén tivo Game Gear no seu momento, pero mentras imos preguntar por aquí, imos recoller aquí as respostas que nos dixachedes no Instagram, xa sabes, en @reconchoque que podes ver todas cada martes deixamos unha pregunta o día antes ou a mañá antes. Neste caso, sobre a Game Gear, dinos por aquí Xuzón GS, que eu tiven e xoguei moito tempo de pequeno, pero o único, agora espera un momento que estou aquí abrindo a resposta, pero o único que recordo é o xogo adeus pilas, adeus baterías, sí. Como estamos comentando todo o mundo, pois en fin. Logo a Mil comentou o mesmo chiste que fixo, a mesma brincadeira que fixo aquí, se acepta iso ou non. E logo dinos a Alejandro Mejutos que parece un pouco a boa da Steam Deck. Imagino que pola disposición dos botóns e demais e isto. Pero en fin, foi a consola nos 90, creo que foi a segunda consola máis portátil máis vendida, digamos, das competidoras en condicións semellantes a Game Boy original. Non nos metemos xa en cousas como que sairían a finais de século, de década, como foron a de Neo Geo, que non me sei agora, Neo Geo Pocket, ou o N-Cage, que N-Cage ahora estou estudiando, creo que xa nos pillan en principios de 2000 e demais. Que aí xa estamos entrando en cousas que se chegan case máis a xeración 32 e non estaban xa non era Game Boy o que había a competir, senón que estaba xa entrando case máis na guerra co Advance, Game Boy Advance, que con Game Boy propiamente. Pero unha cousa que sí que pasa, tamén lle pasaba a Game Boy, que ao final tamén moitas veces a Game Boy, ata que chegou Pokémon, tampouco había un xogo que dis este é o xogo icona da Game Boy. O Tetris fixo esa función un pouquiño, porque ben é certo que o Tetris eu creo que non tivo o despunte que tivo ata que chegou a Game Boy,
pero sí que logo o resto, pois os Super Marios, pois Mario, Zeldas, incluso logo Rare na época que estaba en Super Nintendo sacando cousiñas, pois tamén viña ao rescate con algúns ports así un pouco daquela maneira, pero bueno, había ports ao fin e ao cabo de xogos de Super Nintendo, pero o que lle faltou a estas portátiles, creo todas, é un gran show que digas, define o propio show, como por exemplo, pillas a DS e dis Brain Training, que é unha cousa específica diso e demais. Pois nestas consolas creo que costaba un poquinho máis. A Game Boy creo que tivo o Tetris como poñelo en valor como que o Tetris xogas na Game Boy, e logo os Pokémon obviamente pois xa pillou nunha época que estaba a Game Boy de retirada. Vamos ver algunha imaxe máis de xogos aquí de Game Gear. Eu vou buscar aquí mentras unha cousiña que creo que pode ser interesante. Vimos xogos de X-Men, había, xa vos digo, moita nesta época moita franquía, e logo ports como NBA Jam, que aproveito para decir que NBA Jam imos ter a Touriñán xogando NBA Jam en Recuncho Gamer pois os xoves. Xa que saiu aquí NBA Jam, pois aproveitamos para comentar o que os xoves imos ter con el en revista xogando NBA Jam, e tamén o do Sonic que facemos normalmente, e máis cousiñas con el. Vou buscar, espera, vou facer aquí un momento, deixamos con imaxes disto, de música que vou subir un pouquiño, porque estou buscando aquí, vou buscar aquí unha cosa. Un segundo. Xa. Bueno, non a tope e todo, creo, pero nos vai para comentar demais. Claro, creo que te vou estar por aquí. Que pasou que a Game Gear tivo máis vida a Game Gear? Pois Sega en certa forma os xogos, sobre todo xogos, pois apareceron en posteriores sistemas. En cal, na consola virtual da 3DS, se non estou trabocado, tivo xogos de Game Gear aí dispoñibles. Non sei como está agora da 3DS, que seguro que se anda ainda a mil por aí, ten máis o dato de, non sei se pechou xa, que pasou ca 3DS, porque sei que houve aí peche de redes varias de Nintendo e de tendas, pero non sei se a tenda 3DS está pechada. Pero en fin, que aí hai xogos de Game Gear en teoría, e logo, pois por exemplo, sobre todo co Sonic, seguro que logo non hai moitos máis xogos de Game Gear que se recuperaran. Tedelos no último recopilatorio de Sonic Origin Plus, pois aparecen os xogos de Game Gear no Plus, que foi unha das cousas que engadiron nesa expansión. E creo que en algún recopilatorio aí da época de PlayStation 2 e máis, creo que tamén aparece algún xogo de tal. E efectivamente, como nos di aquí John, pois eso, fechou fai unhas semanas a tenda de 3DS e de Wii U, que creo que ainda había xente conectada, ou estaba xente aguantando aí nos servidores en algún xogos, no Mario Kart ou así, estaban pasando, bueno, había cousas destas de bárbaras. E despois, que fixo? Sega cando fixo 60 anos, fai uns... Bueno, cando comezou o Recuncho, basicamente, o sea, outono de 2020, estaba o 60 aniversario, e no Xapón sacou unha serie de micro Game Gears, que... Porque eu diría que tiña por aquí unha. Vou buscar aquí no outeiro verde. Vou ver se teño aquí no outeiro verde. Non a vexo, pero ten que andar por aí. En fin, bueno, en fin, que basicamente eran 4 modelos de Game Gear Micro, chamábase, que nas que viñan instalado 4 xogos en cada unha. Entón, un total de 16 xogos. Isto é unha cousa que saiu no Xapón, con xogos algúns orientados ao público xaponés, como había algún RPG que era pois eso, con moito texto e non localizado a outras linguas que non fose xaponesa. E son varias cores. Entón, por exemplo, tiñamos esta, que é a micro, que igual o... A ver, agora quere, sí, aí está. Game Gear Micro, que este, por exemplo, inclúe o Last Bible, o Columns, e tamén o GG Shinobi, que era a Game Gear Shinobi. Good Game e GG. Neste caso, pues, son mini consolas que van con batería, entón cárganse por USB tipo B, creo que é. E incluso, pois tamén tiñan xa a broma de meterse a lente de aumento que para meterlle a micro tal, que esta teño por aquí. Tiño unha por aquí aberta, eu esta non a teño aberta porque son xogos que, en fin, como non teño, esta prefiro tela así, por lo que sexa.
porque non hai ningún así que me chame moito. Pero iso, un total de 16 xogos que saíron así, pero iso, é exclusivo de Xapón, non houbo portos. Non é como o que pasou ca Super Nintendo Mini, ca Mini Mega Drive, non sei como se chama de Super Nintendo, se chama así. Bueno, as versión mini consolas que saíron aí finais da década pasada, pois isto non saiu aquí de Xapón a nivel de comercializado. Logo Amazon e demais cousas, pois pode ser por aí. En fin, pois digamos que o último pack de cousas que saíron aquí da Game Gear foi esta. Dito cal, despois, bueno, pois a seguinte incursión de unha compañía así con certo éxito en consolas portátiles, xa sabedes que foi a PSP, que obviamente, pois, en fin, vendeu máis que Game Gear a nivel absoluto. Ben é certo que logo a nivel de porcentaxe de mercado non sei se podría estar a par ou non, porque tamén xa é unha época na que se venden máis consolas, polo xeral. Pero en fin, queríamos hoxe, así xa que estou hoxe para dar uso a turra, pues no, porque hai que descansar, que hoxe día que tal, pues mira, metímonos aquí un poquinho ca Game Gear, que tamén iso, que facía 33 anos que chegaba a Europa esta semana. Así que espero que senón que non coñecía, sobre todo Atari Lynx e a outra que son un pouco máis descoñecidas, pois que tivesedes aquí un pequeno momento de encontro con todo isto. Creo que en Twitter non nos deixaron nada novo de resposta. E iso, a ver se a según día, creo que teño sacado xa Game Gear Micro por aí, por aquí alguna vez, pero ahora mismo que ves, xe temos aquí un pouco de calax, porque estivemos aquí con rodaxes varias no fondo, entón, bueno, isto está hoxe un pouco ainda de recuncho de organizado. Estamos de ponte esta semana. Claro, di aquí que a PSP que era boa así, claro. O problema da PSP é que tampouco deixaba de ser, o sea, o que ten a DS é que tiña vocación de portátil. Creo que decíamos que a Game Boy pues funcionaba como portátil porque era o que era, estaba super adaptado e super axustado a nivel de prezo e demais a que funcionase, pero a PSP como tal non era unha cousa que ten de especial esta portátil, era máis ben é como unha cousa grande, pero como a PlayStation 2, pero levada a portátil. Entón, claro, hai un pouco esa sensación que tamén eu creo que lle pude pasar a Nomad, máis a la de que obviamente o catálogo é distinto e demais, pero iso, que foi unha cousa distinta. Así baixiña. Mentre poñemos así baixiña, que vos deixamos tamén que teñades boa ponte mañá que teñades. Nos volvemos no YouTube este xoves, que estará Xosé Antonio Touriñán a iso das 8 da tarde, poñerémoslo. Tenemos a Xosé Antonio Touriñán falando un poquinho de cuñados, de na gloria, todas estas cosas que fai el, que non para. E tamén, pois, estaremos xogando con el o NBA Jam, así en homenaxe ao personaxe que ten cuñados, que é baloncestista, pois imos ver se tiña o método Stanislavski ou cadroulle. E tamén, pois eso, reto do Sonic e demais. Que hai que decir que temos xa algún programa máis grabado tamén de convidados que van a ir pasando por recuncho. Están aí, o de Sonic está apretando todo moi ben, Está xente marcando aí uns tempos que está todo xa hai xente pegada a centésimas, que aquí está centésima para mirar. Así que bueno, ainda nos quedarán algúns cantos máis. Agardamos que tamén en breves podamos facer a cousa que queremos facer aí con Xogos Olímpicos de París, pero bueno, estamos traballando niso. E polo demais, unha semana máis temos que agradecer a xente de Alita Comics tamén por sumarse a apoiar o Recuncho Gamer. Se sabe que tedes Alita Comics en Santiago e en Coruña, dúas tendas na Coruña e tamén en Santiago. E se non vos pilla preto, pois tamén pois vos queda a página alitacomics.com e ali pois nada, pillas un pouquiño e xa vos lo mandan para casa tamén máis cómodamente. Nas próximas semanas pois tamén iremos facéndose con unha campaña ou unha cousiña tamén iniciativa con esta xente, tamén para que tamén pois tenes algún tipo de desconto e tamén pode que sorteemos algún tipo de produto. Así que nada, atentos a redes sociais da Recuncho Gamer, tamén as da Lita. Así que nada, graciñas. E tamén graciñas a xente do Patreon, que non me olvido da xente aquí do Patreon, que está sempre a tope, que xa sabedes que tedes patreon.com/recunchogamer, e que se vos pasades por ali apoiades un poquinho
o traballo que facemos aquí en Recuncho, pois tamén podes votar nos contidos que teremos no YouTube próximamente. Andamos aí un pouco a remolque cos temas, pero bueno, van ir saindo, que tamén nos entraron aí, nos viu Touriñán, nos está vindo unha xente agora que chamando. Entón, bueno, hai que despechar, pero vai estar todos os vídeos, van estar. Así que nada, patreon.com/recunchogamer e gracias de verdade a toda a xente que andades por aí. Nada máis, por comentar hoxe que estou aquí só, xa me acabo de enrollar eu só co que quede de comentar. Dicir que a tempada, como estou dixendo aquer co tema de Xogos Olímpicos, pois estenderase un pouquiño máis, entón por iso xullo haberá ainda cousiñas e logo faremos un pouco parón en agosto e setembro. Andamos aí, xa vos digo, hai unha serie de cousas que estamos traballando por detrás que non se está vendo tanto por aquí, pero deberían ser unha serie de cousas tamén de aquí a final de ano que estamos esperando poder compartir con vos, pero bueno, estamos aí facendo o hype, o pre-hype. Así que nada, graciñas como sempre por andar por aí, graciñas Farun, John, Sislax e toda a xente que vos asistes por aquí. Nada máis, pasade boa semana, vémonos o martes que ven e mentres polo YouTube aí, Touriñán e máis cousitas. Adeus.